O subdelegado do Goberno en Ourense, Eladio Santos, visitou esta mañá o Museo Etnolóxico de Ribadavia, de titularidade estatal, onde aproveitou para coñecer de primeira man as instalacións, que pertencen ao Ministerio de Cultura e que son das máis importantes da provincia. O máximo responsable do Goberno na provincia valorou moi positivamente a visita e puxo en valor a labor dos profesionais que traballan nestas instalacións e o gran patrimonio etnográfico e cultural desenvolto ao longo dos últimos anos. O Ministerio que pretende invertir nas melloras deste tipo de recursos culturais, pois, ten asignada xa unha partida presupuestaria de 825.000 euros para edificios anexos, para poñelos de novo en funcionamento en colaboración coas administracións autonómicas, que son o procedimento habitual que se realiza en donde algúns bens, algúns inmuebles propiedade do Goberno ou propiedade do Estado, pois son xestionados pola Administración de Agencias Municipais, Diputación, en este caso, a Administración Autonómica da Xunta. Entón, iso é importante, sobre todo no mundo rural ou nas vilas, rehabilitar edificios, pero darlle unha función. Santos aproveitou para anunciar o inminente inicio das obras de rehabilitación do edificio anexo ao propio museo, despois de que o Ministerio de Cultura abrise a licitación do proxecto o pasado 23 de abril. Cabe destacar que na actualidade xa se atopa adxudicado e a dispor para o inicio das obras, en canto o Concello cumpla coa parte administrativa que cumpre neste tipo de actuacións.